Esta comunidade, a diferencia de outras, tanto os membros como a da directiva, incluso diría a asamblea, ten unha tradición forestal moi arraigada. Entonces, digamos que vai como 2 pasos por diante do resto das comunidades de Pontevedra. Se tal, paramos por aí e miramos se temos algún lotiño aí, así algunha esquina. É un monte bastante grande que está por riba dos 600 hectáreas, cando a media anda polos 300. Pois se aúna un clima fantástico, un suelo espectacular e un saber facer as cousas que ten esta comunidade. Bueno, mira, estoy bastante ben. A parroquia de Santa María de Tebra sitúase dentro do concello de Tomiño no suroeste de Galicia e forma parte do Val de Tebra xunto a Vilameán e San Salvador. A parroquia divídese en 6 barrios: Samuelle, Igrexa, Cima de Vila, Ponteciña, Carballal e Outeiro, nos que viven na actualidade unhas 800 persoas. O río Cereixo cruza a parroquia formando pozas como a de Pozo Negro, de singular e agreste beleza. Tamén ao longo do río podemos atopar muíños, algúns deles restaurados e moi ben conservados. A nivel arquitectónico destacan a igrexa parroquial de Santa María, de estilo románico e que data do século XII, a capela da Virxe de Grixó, onde se celebra cada verán a famosa romería, e tamén a fonte de Grixó, da que se di que, aínda que o ano veña seco, o día da romaxe da Virxe, a fonte sempre bota auga. E por último, atopamos no barrio de Outeiro o Castelo de Tebra, de orixe medieval, do que se conserva a torre da homenaxe e que na actualidade forma parte de un pazo. E non podemos pasar por alto os restos arqueolóxicos de Monte Tetón cos seus petroglifos que dan testemuña das antigas poboacións que habitaron estas terras. O que caracteriza Santa María de Tebra, é dicir, o Val de Tebra, é que as casas de forma tradicional eran asentadas nas ladeiras do monte. E iso é moi importante, porque non só nos dá idea da xeografía e da paisaxe humana, sino que tamén da súa dedicación ao monte. Que hoxe vemos como unha masa forestal, antaño tiña masa forestal e, sobre todo, tiña monte baixo, dedicado fundamentalmente á alimentación da cabana gandeira. Os barrios máis poboados de Santa María de Tebra ao longo do século XIX e do século XX foron o barrio de Outeiro, onde está o famoso Castelo de Tebra, e Cima de Vila, que é xusto a ladeira enfrente a Ponteciña. Era un barrio tamén moi poboado, en 1930 tiña alrededor de 200 habitantes, sin embargo tiña moitas dificultades de acceso, e iso é un elemento que vai caracterizar a Tebra. No baixo do val, aí se asentan os terrenos para labradío, para millo, praderío, regados, e por outro lado, as vivendas asentadas nas ladeiras e vinculadas a esa cabana gandeira, sobre todo de bois e de vacas ao monte. Históricamente, dende o século XIX, a relación da veciñanza de Tebra co monte vertébrase nunha resistencia contra os diferentes poderes económicos e políticos que pretenden a xestión e explotación do territorio. Sempre se loitou para poder traballar comunalmente o monte e que os beneficios que producía, principalmente como pasto pro gando e despois, ao longo do século XX, como explotación madeireira, revertiran nos propios habitantes. Xa nos últimos anos do franquismo, o monte volve tímidamente á xestión comunal e durante a democracia esta tendencia aséntase coa creación das comunidades de montes. En el siglo XIX, en el siglo XX, las comunidades de montes no estaban como ahora. La propiedad había quedado fuera del control de los vecinos. En los años 80 se creó una nueva ley
en la que ya dieron una mejor libertad a los vecinos de ese uso. Y por último, la última ley, que es la que tenemos vigente en el año 89, que podemos decidir sobre montes que son privados pero con un uso colectivo, un uso que al final beneficia al conjunto de las personas que más cerca están de ese monte, que son los vecinos de las parroquias. A entrada na democracia significou o regreso do monte ás mans colectivas. É dicir, os seus habitantes pasaron a ter a titularidade deste territorio a través das comunidades de montes. Isto foi fundamental, porque realmente esa xestión deste espazo tan importante e que os identificaba como comunidade, porque aquí desenvolvían a súa vida, aquí atopaban o seu ingreso extra, esta era a súa forma de vivir, volveu ás súas mans. Eso significou o triunfo do labrego, fin e ao cabo, sobre o Estado. Pois hai que empezar a limpieza de todos estes chollos. Ese tamén é bo, mira, o que está o Roberto tamén é cojonudo. El pino é bo. É máis grande. Este non se limpará cocido, Carlos. Con cordelas gordas, sí. No, Eh? no, porque xa levamos o pío para lá e tronza máis fío que a vir. Sí. Tens que metelle cal de cuchilla. Ten que ser sí. A comunidade de Montes de Santa María de Tebra está formada basicamente por tres zonas puntuales, non? Que ven sendo a zona de Castiñeira, que ven sendo a zona do monte de cima de Vila, que empeza no alto do Padrón, e a zona da costa, non? Despois temos o monte de Regueira Grande, que colle toda a zona da Ponteciña, que vai hacia a Extrema de Pinzás, hacia a Extrema de Couso e tal. Despois temos o monte do Outeiro. O monte do Outeiro é a zona que está por encima do castillo, pola subida da carretera que vai a Cristelos e tal. Estes son os tres grandes bloques do monte comunal. Unha comunidade de montes é a forma de organización para a explotación comunitaria do monte veciñal en man común. Ten como características principais que o monte veciñal é indivisible. Non existe a posibilidade de compraventa. Son inembargables. E quizáis a máis importante de todas, que están suxeitos a unha xestión democrática e a través dela xéranse importantes beneficios pro territorio dende un punto de vista social, económico e medioambiental. Os propios veciños porta con porta debaten o que se vai a facer co monte e cos ingresos que teñen. Digamos que, bueno, pues é como se fora un pequeno goberno local que aproveitan de forma directa, que cada veciño ve o que se fai e o que non se fai e se aproveita do monte, lógicamente. A comunidade de Montes en sí está formada pois por unha xunta directiva, comuneros e o monte comunal. Isto é realmente o que é a propia comunidade. Nós todos os anos sacamos madeira á venta, facemos unha subasta pública, na que facemos un estudio previo antes do monte, das zonas que se poden cortar, madeira máis antigua, e automáticamente pois aí sacamos un listado, un tipo proxecto, que lle pasamos aos maderistas, e lle explicamos que lote vamos a cortar, o precio mínimo que vai a salir ese lote, e o sacamos a subasta pública. Iso todo notificámoslo nunha asamblea, para se algún comunero queira asistir ás subastas, e a partir de aí pois nós temos unha facturación anual. A comunidade pois é unha gran riqueza, xa só para a parroquia, tanto unha riqueza pois natural, forestal, e aparte unha aportación económica que con ela podemos facer obras na parroquia, colaborar con entidades, colaborar con traídas, con todos os entes que nos piden, a AMPA, pois a Asociación de Veciños, porque é unha entidade que a venta de madeira pois temos recursos económicos para poder axudar a parroquia, non? Siempre el 40% de todo lo que se gestiona queda en el monte. E un 60% se utiliza para fines sociales. Penso que teñen un bo enfoque dos traballos do monte. Hai unha riqueza que queda para a comunidade, para invertir na parroquia. Temos comunidades de augas, de diferentes augas de consumo, de vivendas, e a comunidade de Montes axúdalle tamén nos arranxos, con un porcentaxe do costo da obra, pois axúdalle, pois todo son ventaxes, claro. Todo o diñeiro que sale para traídas de aguas, arreglo de pistas, tuberías que se meten, sale todo da Comunidade de Montes.
aparte que xeneran empleo tamén, porque hai unha xente que ten eses meses no ano a contratación e xenera postos de traballo, que está moi ben, e manteñen o monte limpo. Nós todos os anos, a partir de máis ou menos, depende un pouco da climatología, da chuvia, do inverno, se prolonga ou non. A partir do mes de marzo, máis ou menos, pois, temos unha cuadrilla. Antes había máis xente, ahora pois, só temos 3 obreros. Empezaron no mes de abril e trataremos de que tean hasta o mes de outubro, noviembre aproximadamente, traballan entre 9 e 10 meses, o que é a cuadrilla no monte, non? Esta cuadrilla pois, se dedica a facer traballos de mantenimientos, limpiezas, desbroces, podas en pino, bueno, como os maderistas veñen e cortan zonas, pois esas zonas hai que cerralas para a repoblación, para que o ganado non entre, nos coma o pino pequeno, todas estas cousas, e basicamente son as labores que realiza a propia cuadrilla. Para ser comuneiro da propia comunidade, simplemente hai que vivir na parroquia, non ten por que ser todo o ano, pero bueno, sí, ou ter vivenda na parroquia, asistir ás asambleas e tal. E para ser comuneiro simplemente pois, tens que dar o teu nome, o teu DNI, dicir que eres ser partícipe da comunidade de Montes, dáseche de alta como comunero e a partir de aí, pois, oye, pois se non asistes a todas as asambleas, como mínimo, pois unha asamblea ao ano, pois hai que asistir, non? E senón, a volta de 3 asambleas que non asistas sin justificalas, automáticamente se che dá de baixa. E eu entrei na comunidade de Montes basicamente porque me gustaba o monte. Eu daquela era unha das persoas máis novas que estaban de comunero. Levamos anos estando aí porque é algo que nos gusta, que nos agrada, que nos sentimos orgullosos. O monte, o seu crecemento é mínimo, non notas a diferencia. É de velocidades cortas, non? Digámoslo así. Vas vendo como vai cambiando, como vai medrando, cada vez te enamoras máis do espacio, do sitio. E, bueno, pois, a verdade é que sigo estando aquí porque me gusta. Boa porque me gusta o monte moito, tamén. Sempre andamos moito polo monte, porque antes de estar aquí no monte estuve en Suiza e andaba moito polo monte e miraba o que había. Entonces aquí gusta-me igual. E canto mellor este ao monte, pois máis me gusta. Quanto máis limpio, máis podado. Pois eu din o paso para ser comunera, para poder participar nas asambleas, poder ter o meu voto, facer as miñas opinións, facer propostas para a comunidade, non? E tamén participar no que os outros veciños ou directiva expoñan para poder dar a miña opinión de se estou de acordo ou non. Durante o ano temos en torno a 2-3 asambleas e quen forma parte das asambleas son os comuneros. Cada vivenda, un comunero. E todos teñen o mesmo peso a hora de votar. Todos os comuneros poden opinar, decir o que queren dicir, aportar as súas ideas, sempre se pensa en conxunto. Aquela acción que faga a comunidade, como unha axuda á asociación ou unha mellora, traballos que se fai no monte, todo iso se levan á asamblea, e a asamblea quen decide como vai ser o funcionamento ordinario da comunidade. Sempre hai algún que está de acordo con as cousas que se fan e hai algún que non está de acordo, que non quere, pero non se pode estar de acordo con todos. A xente agora está máis animada en facerse comunera, daquela había 2 ou 3 mulleres, agora polo menos hai 20 mulleres. Cada vez participan máis mulleres nas asambleas, cada vez hai máis comuneiras nas casas, bueno, pois antiguamente, non? Antiguamente eran por moita maioría o home, pero agora eu miro moito as mulleres nas asambleas. Nuestra comunidad creemos que está bien gestionada y que está de forma que es ser autosuficiente. Es una gestión que podemos realizarla con la propia silvicultura. Una parte de las ganancias que se producen en el monte tienen que retribuir en el monte.
que invertimos pois, en plantacións, en melloras de camiños, en podas, en ter un monte limpio e tratar de terlo da mellor maneira, non? Todos os veciños da Parque Santa María de Tebra se benefician de todo no que participa a comunidade. Entonces, claro, decir, ser comunero, pois, está ben para participar nas asambleas, para estar ao día do que pasa no monte, do que se ejecuta, do que se fai, pero, bueno, a verdad que toda a parroquia se beneficia da comunidade de Montes, non só os comuneros, A xestión do monte require de coñecementos especializados a nivel administrativo, burocrático e forestal, polo que se fai imprescindible o asesoramento. A comunidade conta coa colaboración habitual dunha xestoría para trámites administrativos e unha empresa especializada en riscos laborais e contratación, ademais doutros servizos puntuais. Hai que destacar tamén a colaboración de Fran González como asesore técnico no eido da silvicultura. Fran o que fai con nós pois, realmente pois, é a persona que se encarga de mirar o monte, mirar o plan de ordenación, dicirnos, mira, temos aquela zona para cortar, pois, a veces hai anos que temos demasiado para cortar, entonces realmente vamos ao máis prioritario. Fran é a persona que se encarga de facer a medición de madeira, contar os árboles, nos prepara toda esta documentación, nos prepara as documentacións para as subvencións, un pouco así, nos gestiona e nos asesora, claro, nos leva un pouquiño polo camiño. A labor do técnico, neste caso, pois é de asesoramento e de acompañamento, porque é unha comunidade que ten as cousas moi claras e que leva unha gestión moi boa do monte. Ten moi bo suelo, co devenir do tempo, pensa que vai unha xeración tras outra de piñeiro. Por exemplo, no caso do piñeiro ten un genotipo moi bo, é dicir, a planta se adaptou a este suelo e a este clima, entonces ves unha forma, unha vitalidade moi boa e moi apreciada para, por exemplo, para o taboleiro na madeira ou para, digamos que unha fase mellor de aproveitamento que non é a trituración. É dicir, teñen calidade de madeira, teñen suelo, teñen clima e teñen gestión. Podemos indicar que se apostou xa fai moitos anos porque é unha comunidade, pese a todo, que iso o pode permitir, pioneira. Por exemplo, teñen varias zonas de roble americano, xa masas moi adultas, digamos que xa cumpriron co turno de corta, xa se poderían aproveitar. Algo interesante porque non é habitual que haxa roble americano en turno tan elevado. O monte está amojonado, é algo importante por tema dos lindeiros, cousa que a propia comunidade mellorou con un cortalumes perimetral que fai tanto de infraestructura de transporte, é dicir, se pode empregar en vez de as pistas das comunidades lindeiras, e por un tema de protección de lumes. Na zona de Cima de Vila atopamos a singularidade de que está o Monte Tetón con restos patrimoniais de moito interese. É difícil ver petroglifos con tal nivel de conservación e que se vexan tan ben. O ten conservado bastante ben a propia comunidade, con peche perimetral, con a limpeza manual selectiva. Despois temos o Monte de Outeiro, que parte dun antigo convenio con Celulosas de Pontevedra, que se rescindiu en canto rematou ese período dos 45 anos e ora está levando o que é a xestión a Comunidade de Monte, xa de fai bastantes anos. E vemos tamén un traballo, un crecemento da planta en perfecto estado que o podemos aproveitar en pouco tempo. Toda a franxa que linda coa carreteira, coa estrada que sube a Vilameán, se fixo ao que é a franxa de prevención, retranqueando os metros que exixe a lei, e aí se vai a limpiar porque había como un sotobosque de frondosa, de carballo, de castaño, que ahora se vai a limpiar, preparar
e se vai a aumentar a densidade, e toda a parte de abaixo desa pista contra o pueblo xa tamén se eliminou o piñeiro e temos frondosa bastante adulta. E no monte no que nos atopamos, pois digamos que é un monte tremendamente productivo, temos o tema dos lindeiros e agora probamos nunha zona na que se fixe unha tala fai uns anos a facer unha plantación de unha variedade diferente de piñeiro, que é o pino taeda. É planta traída de Francia e que ten un crecimento moito máis rápido e a madeira é bastante apreciada. A máis diso, pois entendemos que non lle ataca tanto o nemátodo nin a banda roxa. Por eso, bueno, pois estamos un pouco interesados nel. Despois de varias décadas de existencia da Comunidade de Montes de Santa María de Tebra, acadouse un nivel óptimo de xestión e organización do territorio. Normalizouse a participación da veciñanza na toma de decisións e a aportación de propostas para o progreso da xestión comunitaria, abrindo camiño pro relevo de novas xeracións que sigan traballando e disfrutando dos montes da nosa terra. Este monte ten un percorrido moi longo e moi exitoso. O que falábamos, o que se comentaba antes de pois que teñen unha proporción de piñeiro, eucalipto e frondosa caducifolia moi boa, teñen unha boa estructura de pistas, son cousas que non se acadan dun momento para outro. Pero sí, este modelo sí que sería interesante que se exportara a outras comunidades de montes. De cara ao futuro, pois me gustaría que seguira pois na mesma línea que vamos, seguro que é mellorable, porque claro, sempre hai xente que solle, que é mellor que mira con outra vista, e todo o que estamos facendo nós, facemos con moito cariño, con moitas ganas, pero seguramente que hai cousas nas que nos equivocamos, e cousas que son mellorables, sabes? E ojalá pois viñera unha xente, pois olle, que seguira, que seguira na mesma línea, ou incluso que melloraran, e bueno, que conten con a nosa aportación. Temos todo o futuro enfocado no monte, na mellora, na conservación do monte. Queremos deixar un legado para novas xeracións, que novos comuneros e novos membros da comunidade, pois algo que me gustou, que amei e que me gusta, pois que as novas xeracións que veñan que o siguen disfrutando como disfrutei eu, como estou disfrutando eu. É fundamental entender a labor que fan as comunidades de montes, porque para poder xestionar este espacio, como acontecía de antaño, cando o Estado quiso intervir, tivo que facerse cos habitantes, co seu coñecemento. Coñecer o monte é unha valía. E se hai un espacio donde poñen en valor a identidade, o que son, a súa forma de vivir e, sobre todo, a súa forma de autoxestionarse como comunidade, isto é Santa María de Tebra.